me doe moito ler o que está sucedendo no entorno do Partido Socialista e as denuncias de moitas mulleres do Partido Socialista. E por iso, en primeiro lugar, quero trasladar todo o noso apoio ás presuntas vítimas que denunciaron casos de acoso sexual e de agresións sexuais do señor José Tomé. Como galega, porque non é agradable que o presidente dunha provincia de máis de 325.000 habitantes e alcalde dun concello que é cabeceira de comarca como Monforte, pois resulte ser a persoa que parece descubrimos esta semana, aínda que lles teño que dicir que eu compartín con el no Parlamento de Galicia a condición de deputado polo Partido Socialista en algún momento e a verdade é que as súas actitudes tampouco eran nada edificantes e o que vimos tamén ca nosa compañeira Elena Candia ou ca nosa compañeira Nicole Grueira tamén deixa moito que desexar como político e como persoa, non? Por iso, hoxe queremos pedirlle aos dirixentes do Partido Socialista que trasladen á Fiscalía as denuncias de todas esas mulleres que relataron situacións de acoso sexual. Ese sería o paso normal dun partido que pretende ser feminista, pero que neste momento está moi lonxe.